estamos trabajando de los romanos, pero ahora estábamos haciendo una puente, había una plantilla. Después estábamos soplando unos papeles y poníamos unas piezas así. Después hacíamos una pieza que se llama la clave, que era la última, que era la que se ponía en el medio. Facemos explicarles un pouquiño toda a labor que fixeron os romanos en relación á construcción. Unha das cousas máis importantes que chegaron a facer pois foi a construcción do arco, coa peza clave esa no medio. Falamos un pouquiño das acueductos máis relevantes e máis coñecidos. Unha vez entenden cal é a función do arco, para que utilizaron os romanos, pois lles propoñemos que eles construían un. Neste obradoiro, os nenos e as nenas forman pequenos equipos, xuntos teñen que ir construindo pouco a pouco as pezas que forman o arco dos típicos arcos romanos. Fanlo cunhas plantillas que están listas que teñen que ir doblando, péganlas e despois cun molde de cartón que lle damos, van colocándolas unha por unha hasta colocar a última que é a peza clave para completar o arco inteiro. Unha vez está montado, quitan a peza de cartón e comproban si se manteñe en pé, solo, sin esa peza de cartón. Cando consiguen montalos sen ningún molde, sen ningún apoio, les damos tamén unha serie de pezas de madeira para que construyan algo maiores no que teñan que integrar ese arco nesa construcción. Vale, este es un juego de los romanos, se llama Delta en Ludus, letra delta. Es un triángulo que está dividido en unas 10 piezas y cada una de las piezas tiene un número escrito. El juego consiste en tirar 5 nueces, en Galicia tiramos bellotas, y gana el que consigue más puntos, así de fácil. Este es un taller que habla de los juegos romanos. Tenemos unos 4 o 5, incluido el fotocol final. Está el Delta e Ludus, está Ternilapili, que sería el 3 en raya, están los dados, están las tabas, y cada uno tiene que ir jugando con las reglas habituales de los romanos. Y al final de todo, un fotocol de gladiadores chulos. El 3 en raya es como uno normal, pero simplemente antes se jugaba tallando el 3 en raya, el marco en el suelo, con piedra. Este xogo chamase Tesserae, vale? Entón, primeiro temos que saber cal é a orde de xogar. Cada un deles ten que tirar un dado. En función da puntuación que consigan, pois establece un orde para xogar. O que consiga os 6, lóxicamente, vai ser o primeiro en tirar. Despois conseguimos 3 dados. Tiramos nas distintas rondas e temos que ir conseguindo a maior puntuación, que é 50. Ao chegar a 50 sería o gañador. En este juego de aquí tienes que lanzar las tabas y tienes que, alguna que te quede distinta del resto, tienes que cogerla, lanzarla y a la vez cambiarlas. Y mientras está en el aire, cambiar las fichas que están en la mesa. Estamos haciendo el puzzle de Arquímedes, que son fichas con que haces puzzles. Ahora, en este taller explicaronnos sobre o Panteón de Roma. Moitas cousas máis. Canto mide, que podes meter dentro, como fixeron, como transportaron os pilares, moitas cousas. E agora imos facer un puzzle. Este obradoiro facémolo para coñecer un pouco máis o Panteón de Roma e presentarlle aos nenos como foi construído pouco a pouco e explicarlles unha característica fundamental que é o óculo que ten en riba da cúpula. Exactamente, e a partir de aí, que facía como un pouco a función de reloxo de sol, creamos uns reloxos coa máquina láser de cartón e saímos afora e ensinámoslle como se mira a hora un reloxo de sol. E agora, por último, están facendo uns puzzles para ver se son capaces de montar o Panteón de Roma. Bueno, pois aquí neste taller de Pompeia contámosles aos nenos a través da historia deste xacemento, que é o máis emblemático do Imperio Romano, digamos, porque, por desgracia, todo quedou sepultado polo volcán, de como se vivía de verdade nesa época. E a partir de imaxes e de diferentes relatos sobre curiosidades da cidade, pois coñeceron un pouquiño mellor a vida en Roma. Pois contar a Belén. Bueno, pois a proposta práctica é construir unha casa típica de Pompeia. Cose pluvium, que é onde recollían as augas, faremos as casas que colocaremos logo no seu recinto que irá implementándose coa súa parte, coas columnas, a parte asardinada. Neste momento no taller o que teñen que facer é construir as casas que están xa precortadas coa cortadora láser, colocar os tellados e pintar os tellados,
e entre todos organizar logo cada casiña. E ao final de todo, cando rematemos este proxecto que durará todo o terceiro trimestre, teremos unha maqueta da cidade de Pompeia, cos seus mosaicos, os seus frescos, as columnas, os xardíns, absolutamente todo o que tería unha cidade romana como Pompeia.